No marco das xuntanzas mensuais que veñen mantendo os representantes das confrarías galegas co director xeral de Pesca, na última reunión celebrada en Burela abordáronse diversas cuestións para avanzar no plan de xestión do polvo. O obxectivo é elaborar un borrador que recolla os meses de parada da actividade extractiva, número de nasas autorizadas, topes de captura e outros aspectos técnicos. Viñamos dicindo que habría que, se cadra para probar, para poder regenerar un pouco máis o tamo do pulpo, darlle un pouco máis de meses de veda, non? A certo é que nos estábamos equivocando nas fechas, está cambiando moitísimo o hábitat do pulpo, os cambios climáticos, está se equivocando, e estamos equivocando moito nas fechas de cando a volvemos a abrir, de cando cerramos e cando volvemos a abrir, non? Ainda que agora estamos vendo que o pulpo que está desobando casi todo o ano. Entón, claro, o que necesitamos é que o UPTV, os biólogos da Consellería, que analicen ben o tema antes de que fechemos a fecha para o cierre do ano que ven para facer a parada. O que se nos explicou e se nos proyectou é que, bueno, a idea que tiñamos de poñer en vez de 2 meses, 4 meses, pero 2 que foron subvencionados, non? Os cambios no comportamento desta especie implican necesariamente modificacións no plan de xestión para garantir a súa recuperación e unha pescaría rendible para os profesionais. A cuestión é mirar como, en que fecha se vai a parar, porque nos estamos equivocando, cada vez que estamos abrindo está casi todo o pulpo ovado outra vez, e iso ano a ano vai nos repercutindo na pesquería, non? Entón, claro, é unha cousa, un trámite que estamos falando, que se está facendo, que están estudiando, pero non é firme tampouco, aí temos que mirar cando son as mellores fechas, como ahora cambiou moitísimo isto, hai que falar co sector, de momento hai que ir evaluando as cousas, pero non despistándonos e ir preparando as cousas para o ano que ven, non? Vemos que está baixando moitísimo, pensábamos que este ano íbamos ter máis, ainda podemos algún máis sabemos de ter, agora con estas revolturas nestes tempos e en estas fechas, mellor pulpo tamén, pero, bueno, vese que de momento non somos capaces de recuperar o recurso, non? Como debería estar recuperado. Haberá que agardar os informes científicos para determinar finalmente os meses e a duración da veda, co fin de realizar os axustes necesarios para unha mellor xestión do recurso.